Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, como cada venres, por vir a esta rolda de prensa, na que a continuación paso a dar conta dos asuntos máis importantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. E hoxe aprobamos investimentos por un importe de preto d'1,5 millón de euros para continuar mellorando a mobilidade na nosa provincia e sacar adiante actuacións para renovar a rede viaria provincial e para o seu mantemento e conservación. Por unha banda, aprobamos a adxudicación de 4 proxectos en estradas provinciais, prácticamente 1 millón de euros, o seu paso polos concellos de Antas de Ulla, Castro de Rei e o Saviñao. En particular, aprobamos un importe de algo máis de medio millón de euros para a adxudicación das obras do proxecto de acondicionamento da estrada provincial LUP 0301, que esta é a estrada que dá acceso ao que será o Parque Central de Galicia, en Antas de Ulla, e estes traballos foron adxudicados á empresa Explotaciones Gallegas SL e teñen un prazo de execución de 4 meses desde que comecen eses traballos. En concreto, estas obras van a afectar o treito comprendido entre o punto kilométrico 0,3 e o 3,6, que son os que van dende o centro de Antas de Ulla, da vila, ata Nugallás, que é a aldea onde está ubicado o futuro Parque Central de Galicia, que é o lugar no que a institución provincial está construindo xa ese proxecto e é o punto exacto no que se atopa o centro xeográfico do territorio galego. Trátase dunha actuación sumamente relevante, tanto para a veciñanza, por ser a vía que comunica coa provincia de Pontevedra por Rodeiro, como polo feito de ser a principal arteria de comunicación para acceder ao futuro Parque Central de Galicia. E, ademais, esta vía vai a dar servicio ao incremento de tráfico previsto coa apertura do novo atractivo turístico, ten un impacto económico de promoción moi positivo para Antas de Ulla, pero tamén para o conxunto da Ulloa e a provincia de Lugo dentro e fora de Galicia. Esta actuación vai a consistir no ensanche de varios treitos desta estrada provincial co obxectivo de que o tránsito de vehículos sexa máis cómodo e máis seguro nas dúas direccións. Despois, procederase ás tarefas de limpeza de cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente e tamén a correspondente sinalización. E cambiando de concello, como vos dixeran, 3 os que estaban afectados por estas melloras de máis de 1,5 millón de euros, no Saviñao aprobamos a adxudicación de obras de mellora en 2 estradas deste concello por un importe total que supera os 300.000 euros. En primeiro lugar, adxudicamos á empresa Ecoasfalt S.A. por preto de 230.000 euros os traballos do acondicionamento do firme da LUP 3202 que comunica Monforte con Currelos. Esta actuación vai ser a realizar no treito que vai dende o punto kilométrico 11.067 ao 24.436 e as obras van a ter un prazo de execución de algo máis de 3 meses desde que comecen os traballos e van a consistir na apertura de cunetas, na reparación do firme e tamén na repavimentación. Este novo investimento completa os outros 3 proxectos que xa se acometeron dende a Deputación de Lugo na mesma estrada por unha cantidade total de preto de 600.000 euros. Ademais, no Saviñao tamén adxudicamos á empresa Fevisa Vías e Obras SL as obras de repavimentación na LUP 5810 que vai dende Rebondiego a Morgade, pasando por Eirexafeitae, Cazón, cun investimento de case 80.000 euros. Son traballos que teñen un prazo de execución de un mes e inclúen o acondicionamento de 500 metros cuadrados de superficie mediante un dobre tratamento superficial. E, por último, no terceiro dos concellos que van a recibir inversión desta Xunta de Goberno, en Castro de Rei, aprobamos a adxudicación de obras de mellora na estrada que une Ponte de Outeiro con Quintela, que é a LUP 1105, cun investimento de preto de 130.000 euros. A empresa que se vai a encargar de levar a cabo estas tarefas é Hermanos Blanco Trigo SL, cun prazo de execución de 25 días, e as melloras van a afectar o treito que vai do quilómetro 3,3 ao 6.
Seguindo con actuacións no mantemento e conservación das estradas da rede viaria provincial, tamén hoxe aprobamos a adxudicación por medio millón de euros dos traballos de desbroce das estradas provinciais ao seu paso por 8 concellos. En concreto, nesta Xunta de Goberno aprobamos a adxudicación das tarefas de desbroce das zonas que se corresponden con 4 lotes do contrato, que son as que afectan os concellos de Muras, Xermade, Vilalba, Lugo, Guntín, Friol, Taboada e Sabiñao. Os adxudicatarios son Desbroces y Jardinería Ancares SL, Transformaciones Agrarias Montero y Díaz SL, Servicios Agrícolas Moure SL e Construccións Leonardo Miguélez SL. A duración de contrato é de un total de 2 anos, con posibilidade de prorrogalo por un ano máis. Quero lembrarvos que este contrato para acometer os desbroces da rede viaria provincial está dotado no seu conxunto con máis de 3 millóns de euros. E como sabedes tamén, a rede de estradas da Deputación de Lugo é a máis extensa de toda España e para o seu acondicionamento e mellora destinamos unha parte importante dos recursos desta institución. De feito, neste ano 2024, están consignados 20 millóns de euros nos orzamentos para as estradas provinciais, o que supón un incremento do 42% no último mandato. Estes recursos destinados ás tarefas de mellora de roza, de conservación e de mantemento das vías son importantes para toda a poboación e, concretamente, o desbroce, que este contrato que hoxe ven á Xunta de Goberno, é unha tarefa fundamental coa que contribuímos a mellorar a seguridade viaria, a comodidade dos condutores, ademais de favorecer a prevención dos incendios e a duración da conservación das vías. En outra orde de asuntos, que xa non ten que ver coas melloras das estradas provinciais, dicirvos que hoxe aprobamos as solicitudes dos concellos de Baralla, Sarria e Pobra de Brollón para investir remanentes do Plan Único do 2023 en novas actuacións que, por suposto, estes concellos escollen, e en concreto en Baralla destinaránse case 17.000 euros a mellorar a vía municipal que dá acceso ao Monte da Aldea de Biduedo. En Sarria vanse a utilizar 34.763 euros para rexenerar 3 estradas no municipio que en concreto dan acceso á Escola de Loureiro, a Betote de Abaixo polo Piñeiro e a San Miguel de Vilapedre e Feculera. E a Pobra de Brollón contará con 6.635 euros para humanizar a Rúa da Igrexa e a Praza da Aldea de Rairos, unha parroquia de Cereixa. E, por outro lado, 514 euros para digitalizar sistemas de abastecemento de augas na parroquia tamén de Cereixa. E, pola miña parte, nada máis. Se tedes alguna pregunta, alguna cuestión que eu vos poda aclarar. En todo caso, a opinión da institución provincial será remitirse aos informes técnicos no caso de que sexan necesarios. Como vostedes saben, en termos medioambientais, é a Xunta de Galicia quen ten que facer os informes pertinentes e a ubicación, en todo caso, será unha decisión tanto de oportunidade por parte da empresa como de legalidade por parte do responsable, tanto na concesión de permisos e licencias, que sería o Concello, como por parte da Administración, que ten que emitir todos os informes relacionados coa parte medioambiental, que neste caso é a Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias. A postura é clarísima. Seguindo en clave industrial un pouco, onte tamén houve unha protesta de Greenpeace no Obradoiro, na planta de Altri. Parece que sí que está habendo unha oposición firme popular contra este proxecto. Preguntarlle tamén a súa opinión. Eu creo que non é que parezca. Eu creo que hai unha firme oposición á planta de Altri en Palas de Rei por unha parte da poboación que non está de acordo coa instalación desta planta no Concello Ulloa. Aí cabe dicir que se abriu o período de alegacións, pechouse fai un tempo. A Xunta de Galicia terá que resolver cada unha desas alegacións, terá que emitir os informes
pertinentes e evidentemente hai unha contestación social en contra desa planta. O Goberno autonómico, remítome o mesmo que antes, que quen ten as competencias en materia de industria terá que decidir e terá que dar explicacións tamén, porque cabe lembrar que ese proxecto non foi anunciado pola empresa. Ese proxecto foi anunciado en primeira instancia pola Xunta de Galicia. Recordará vostede cando Feijóo se iba, pois a víspera de marchar, anunciou ese proxecto. Logo veo a ubicación. Pero tamén é verdade que naquel momento non se anunciaba este proxecto. Anunciábase un proxecto de fabricación de fibras textiles de carácter ecolóxico. Agora, cando se fixo a publicación, no Boletín Oficial de Galicia, poidose comprobar que esa é unha parte do proxecto, pero hai outra parte que é a fabricación de celulosa que a Xunta de Galicia nin siquiera nomeou, non sae en ningún titular. En ningún titular, polo tanto, terán que explicar se o proxecto é o mesmo, se o proxecto mudou, e que intereses hai tamén por parte do Partido Popular en manter unha posición tan firme en defender ese proxecto agora modificado en esa implantación concreta, porque se barallaron moitas, pero elixiuse esa. Eu aquí estoulle falando como Diputación Provincial. Permitirame que esas preguntas as teña que facer no seu do Partido Socialista e non na Diputación de Lugo. A Diputación de Lugo, ademais, manifestouse. Vostede sábeo, nos plenos e en declaracións do presidente con respecto á planta de Altri en Palars de Rei. Aquí falamos de intereses provinciais, non de intereses de partidos. Vale, moitas gracias.